Ei, escoita, xa sei quen pode ser o elixido para atacar o museo. Pensei en Xoán, el tampouco ten moito que perder. Prometereille unha boa recompensa e verás como non ten queixa. Si, estou seguro, farao ben. Non será bo noutra cousa, pero nisto... Si. Que din chamalo agora? Ti sabes o que tens que facer, non? A visita é mañá a 6, si. Un bico. Boas, son Roque. Atende. O Museo Sexto Edificio está no centro da cidade de Pontevedra, a unhas 3 horas do teu pobo. Pontevedra conta cunha larga tradición marítima e mercantil. Conserva un dos cascos históricos máis importantes e elegantes de Galicia. No centro deste sitúase a Praza de España, onde se levanta o concello. Fronte a él esténdese a Alameda, un amplo paseo fronte ao cal se atopan suntuosas edificacións civís como a Deputación, cuxa fachada decimonónica contrasta coas ruínas medievais do convento de Santo Domingo, o edificio máis antigo pertencente ao Museo de Pontevedra, conxunto declarado Monumento Nacional. É importante que quedes con isto último que te acabo de dicir, agora entenderás o motivo. O percorrido por Pontevedra discorre por típicas rúas comerciais con nomes de gremios e prazas de granito como a do Teucro ou a da Verdura. Outro dos puntos de interese da Pontevedra antiga é o Santuario da Peregrina. En fronte deste templo atópase a popular Praza da Ferrería, rodeada de destacados edificios como a Igrexa e Convento de San Francisco. A beira da Ferrería atopámonos coa Praza da Leña, onde se atopan 4 edificios pertencentes tamén ao Museo da miña cidade, pero nós, como así quedamos na primeira chamada, atacaremos o sexto edificio, unha rúa máis abaixo. Va a roubar o cadro pintado en 1902 por Alfredo Souto Coiro, que ademostra o aspecto da fachada das ruínas de Santo Domingo nesa época. Adentraraste por un dos conductos de ventilación que dá ao baño da última planta. O meu compañeiro deixarache lista a comporta do conducto e o control das cámaras para a desactivación no momento que se vaya a producir o roubo. Cando o teñas, volverás ao conducto. Ao saír, estaráche a esperar en moto e xa che informará do resto. Vais a ir ben.